Que tal? Moi boa noite, un saúdo hoxe xoves e xa día 26 e imos contar a actualidade desta xornada dende aquí, dende a televisión local, onde estamos encantados e agradecidos de que volvas a sintonizarnos. Comezamos falando de sesión plenaria, desta vez será ás 12, porque é unha sesión marcada por imperativo legal despois de que fora solicitada por parte do grupo do BNG e que ao non ser convocada previamente, pois se fixese directamente seguindo a normativa legislativa. Mañá teremos sesión extraordinaria. Mañá teremos sesión plenaria no Concello. Desta vez será un pleno extraordinario que obedece a unha demanda do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. O pasado día 22 de xaneiro, os 4 edís desta formación rexistraban a solicitude de celebración dun pleno extraordinario. Logo de que a sesión non fose aínda convocada a 12 de febreiro, expiraba o prazo para a súa convocatoria pola alcaldía. Deste xeito, a legislación fixa que a sesión queda automáticamente fixada para o 10º día hábil dende esa data e que cadra mañá. Ademais, a hora é tamén a fixada pola regulamentación, polo que o pleno vai ter lugar ás 12. Haberá un único punto na orde do día, que foi o proposto pola representación municipal do bloque, a participación no noso Concello no desenvolvemento do almacenamento enerxético estacional público galego. Na proposta que mañá se vai debater en sesión plenaria, apélase a acceder ás axudas que permitan a posta en marcha de novas instalacións que proporcionarían maior flexibilidade ao sistema eléctrico e favorecerían a integración das enerxías renovables, acelerando a descarbonización pola vía de asegurar o suministro de enerxía máis barata e sen emisións. Tamén mañá temos unha nova charla sobre compostaxe. Lembrade que se está a poñer en marcha esta iniciativa na nosa vila e que mañá a información vai ser na Asociación de Veciños de Vincallo, que é a da Calda Velaíña. A campaña O Camiño Sostible, dirixida a fomentar a reciclaxe dos restos orgánicos e que está impulsada polo Concello das Pontes, a Xunta da Galicia e a Unión Europea, chega mañá ao barrio da Calda Velaíña. E que o local social do colectivo Vincallo acollerá unha nova sesión informativa sobre esta iniciativa, coa que se pretende fomentar a compostaxe doméstica de refugallos orgánicos mediante o reparto de composteiros nos que producir cos nosos residuos de alimentos un fertilizante natural para a nosa horta. Así, na cita de mañá, que está programada para as 6 da tarde, está previsto que se repartan composteiros entre as persoas asistentes e que se anotasen previamente a este programa, o que se vai sumar tamén unha breve charla formativa na que se ofrecerán consellos e directrices sobre como realizar a reciclaxe dun xeito óptimo e eficaz. Malia que precisa anotarse previamente, aínda é posible participar nesta iniciativa, xa que abonda con telefonar ao 647-521-464 ou ben enviar un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal. Xa marxe esta actividade, o vindeiro 15 de marzo, coincidindo coa feira, se vai instalar un posto informativo sobre esta campaña e no que tamén haberá a posibilidade de formalizar a nosa inscripción. Comezan as actividades vencelladas ao extenso programa do 8M. Vai ser un obradoiro práctico, un obradoiro de solo pelviano. Esta é a primeira cita antes de entrarmos de cheo nunha programación do máis densa variada da que xa vos temos conta aquí. Malia que oficialmente as actividades encadradas na programación municipal do Día da Muller non botarán a andar ata o 6 de marzo, o Departamento de Benestar Social xa ten aberto o prazo para anotarse nunha das propostas que de seguro van ser do máis populares nesta conmemoración. Falamos do obradoiro de solo pelviano, que se vai desenvolver os días 7 e 14 do mes que ven na aula polivalente da Casa do Peso. Trátase dun taller dirixido a mulleres de calquera idade e que se vai encargar de ofrecer a fisioterapeuta especializada en solo pelviano e esteticia Candela Carregal. Como apuntábamos, serán 2 sesións de 2 horas e media de duración cada unha, a realizar entre as 10 e as 12:30 da mañá, en as que se axudará as participantes a entender a importancia deste grupo de músculos no seu día a día e a usar sinxelos exercizos e ferramentas para cuidalos a diario. A semana tamén se abordarán temas e dúbidas sobre a súa relación con problemas como a incontinencia urinaria, a dor menstrual ou a menopausia. A actividade é totalmente gratuita, pero con prazas limitadas, polo que é preciso anotarse ata o día 5 como data límite ou ben no Departamento de Servizos Sociais mediante o teléfono 981 44 1008 ou ben no formulario electrónico que se pode atopar nas redes sociais do Concello das Pontes. Volven os cafés de encontro con historias, unha forma de recabar o saber dos nosos maiores, sobre todo no eido rural, a través dunha iniciativa de Euroeume que conta, entre outros, co apoio do Concello das Pontes e que, por certo, está plasmada xa a primeira edición nun libro que mañá se presenta.
Euroeme volvía a escoller as Pontes como epicentro dunha das súas actividades. Trátase de Café con Historias, unha iniciativa que xa no 2025 tivo a nosa vila como un dos seus escenarios e coa que se pretende recoller esas vivencias e experiencias do pasado, da xente do rural, para que non se perda ese importante patrimonio inmaterial e se valore e se recuperen as costumes, as orixes e as raíces do territorio. Nesta segunda edición, e que vai ter o local social de Ribadeume como escenario, a temática serán as raíces, baixo o título de Etic de quen ves sendo, xa que o obxectivo pasa por mapear as casas da parroquia os seus nomes familiares, ademais de investigar a súa procedencia, orixes e historias. A actividade, que forma parte do programa Aldeas Activas e Saudables, desenvolverase en 5 sesións durante o mes de marzo. De feito, a primeira xuntanza terá lugar o día 4 do mes que ven. Ademais, tamén haberá xuntanzas os días 11, 18 e 25 de marzo e 1 de abril entre as 4:30 e as 6:30 da tarde. As prazas para participar nesta actividade son limitadas e para anotarse abonda con telefonar ao 981 44 06 68 ou ben enviar un correo electrónico ao enderezo terapiaocupacional@euroeme.org. O resultado da primeira edición precisamente vaise presentar mañá mesmo. As voces da nosa historia e o título da escolma deste traballo de campo transcrito que será presentado oficialmente mañá ás 5 no Hotel Fragas do Eume da Capela. Nesta primeira edición recollense as narrativas orais da veciñanza da Bisbarra do Eume mediante o programa Un Café con Historias. O remate do acto convidarase a quen asista a uns petiscos. E onte mesmo tivemos unha charla sobre as comunidades enerxéticas, unha oportunidade interesante, sen dúbida. Así se plasmaba nesa comparecencia de onte. O Concello das Pontes, xunto co Grupo de Desenvolvemento Rural Seitura 22, ofrecía onte unha charla para coñecer as bondades e beneficios da posta en marcha dunha comunidade enerxética. Foi demanda unha sesión na que o xerente da Asociación Euroeme Miguel Teijido deu conta ao público que se citou na Casa do Peso das oportunidades que pode xerar unha comunidade enerxética para a explotación de recursos locais como a enerxía solar, os seus beneficios económicos e ambientais e os pasos necesarios para poñer en marcha un proxecto comunitario enerxético, no que son os propios cidadáns os que producen, xestionan, almacenan e ata venden enerxía renovable. Entre os puntos positivos deste tipo de iniciativas, Teijido apuntou o aforro en electricidade que supoñen este tipo de iniciativas colectivas e que xa están en marcha en concellos tan próximos como Moeche, Ortigueira ou Xermade. Temos un exemplo aquí pegado, que é o de Xermade, que para min é moi interesante, ao mellor máis como discurso, non? Pero como horizonte e como plantexamento, non? O Concello de Xermade, porque é o promotor, é o motor desto, non? De o que tira e o que... Vamos a crear unha asociación. Crea esa comunidade enerxética, xerando, e ten unha primeira instalación de 40 kilovatios. Eles, igual que agora Moeche, nesta anualidade de 25, beneficiouse da financiación dun programa comunitario que ten a FEGAN, que é o CER Rural, da segunda edición, no ano 24, foi Xermade, que presentou o mellor proxecto, iniciativa social, implicación. De feito, eso é un referente, o mundo tamén da complexidade da administración, da local, como todas, a secretaria municipal é un referente, porque participa. Implícase, donde ás veces aparecen problemas, a secretaria encargouse de iso. Eles no seu momento, claro, que todos son pequenas cousas, non? Está aí o de marco xúdico reproducible, contratar a Universidade de Coruña, ver se efectivamente como era que as cubertas do Concello se podían ceder a unha asociación, todo posible, non? O sea, tamén un poquinho de vontade técnica administrativa neste caso, porque o soporte legal é o que sobra, pero bueno. E a idea deles, eso, o que falo aí de 12 novas instalacións, está por ver, non? A última vez que está o alcalde tamén, as de Xermade contan aí cun técnico, cun veciño moi implicado, ao final, como calquera asociación, hai 2, 3 persoas que se implican, dedican tempo, tiran, porque hai que mover as cousas, senón, sabes que nesta vida é moi difícil todo. Pero, apoiándose nos campos de fútbol, nas cubertas, plantexaban 4 ou 5 instalacións que estarían nesa comunidade enerxética. Cada campo de fútbol, cada instalación beneficia aos veciños que hai nun radio de 2 kilómetros. E claro, eu, no tema este que me ocupa a mí profesionalmente, que é o tema das políticas públicas de desenvolvemento rural e tal, é certo que instalacións de 40 kilovatios non é moita enerxía, non é moita potencia, non se transmite moita economía.
Pero, bueno, decir, oye, no Concello de Xermade, todos os veciños teñen un desconto no recibo porque hai unha parte da súa enerxía que producimos no propio Concello. É dicir, no propio Concello que de todos os veciños, porque son titulares os veciños na medida en que son socios desta asociación. A Semade tamén se deu conta durante a sesión das distintas axudas europeas ás que poden optar este tipo de comunidades enerxéticas dirixidas a financiar a súa posta en marcha. Por suposto, non faltaron as preguntas do público presente sobre este tipo de proxectos e que ian dende a capacidade máxima de xeración coa que pode contar unha comunidade enerxética, que dun máximo de 100 megawatts, ata casos máis concretos e particulares plantexados polos asistentes. De feito, para todas aquelas persoas interesadas en solventar algunha dúbida respecto deste tipo de proxectos comunitarios, axudas europeas ou procesos administrativos, Seitura 22 conta cun teléfono de atención, o 981 44 06 68. A Semade tamén é posible pasarse polas súas oficinas ubicadas no edificio administrativo municipal da Rúa 8 de Marzo ou enviar un correo electrónico ao enderezo seitura22@seitura22.gal. Seguimos con produción literaria local, mesmo de ponteses e pontesas que están fora daqui. É o caso de Ana González Ramil, de As Pontes, aunque actualmente vive na Laracha, pero ven presentar o seu libro aquí, ao Museo Montecaxado mañá mesmo. A creatividade literaria dos nosos veciños e veciñas non ten límites. Proba disto, témolo da man da multitude de presentacións de novos proxectos das que estivemos a desfrutar nestas últimas semanas. Libros infantís como Nariz Vermello de Cris Arias e Laura de Cibreiro ou A Estrela de Paula Fornos, ademais de novelas como Solo te pido un año de Zaida Picos ou La sombra de la amenaza de Benino Durán, son algúns dos títulos que foron saindo publicados nestes últimos meses da man de autores locais. A estes nomes súmase agora o de Ana González Ramil, unha pontesa de nacemento que reside na Laracha e que ven de publicar Mi vida en unha poesía. 60 composicións poéticas nas que a autora fala de temas moi persoais como a morte, a familia e as súas vivencias e que completa tamén con distintos textos centrados en temas de gran actualidade. Un traballo que vía a luz a finais de 2025 e que mañá mesmo traerá ata As Pontes, damando unha presentación que terá como escenario o Museo Etnográfico Montecaxado. A convocatoria arrincará ás 8 da tarde e será de acceso libre ata completar aforo e tamén vai incluir a venda de exemplares que a autora dedicará a quen o desexe. Este verán, como cada ano, toca o intercambio entre Neván e As Pontes, dúas vilas irmanadas, e como cada 2 anos toca Eraló. Por tanto, está programándose xa esa viaxe que ten datas e que de momento ten prazas. A Irmandade das Pontes Les Neven xa está a preparar a que será a súa nova expedición e que este ano toca que os veciños e veciñas das Pontes se trasladen á Vila Bretona. Xa temos datas da convocatoria que terá lugar entre os días 27 de xullo e 5 de agosto e segundo as previsións da propia organización, a maioría das persoas participantes serán menores de 20 anos. Xente moi nova e demanda que se cumpre un dos principais obxectivos da entidade, lograr que a mocidade se sume a este tipo de iniciativas, unha fin da que se sente do máis orgullosa a propia presidenta Sara Ramos. Era o meu obxectivo cando eu collín o relevo da presidencia, era baixar a media de idade. Creo que me podería ir para casa porque é o obxectivo máis que cumplido. De feito, este ano creo que é a primeira vez que vai moitísima máis xente nova que maior, a media de idade de menos de 20, que penso que hai moitos anos que eso non pasaba. Bueno, as relacións, como dis ti, non só coa xente da Bretaña, senón entre a xente de aquí. Xente que foi de viaxe, bueno, xente de Villalba, de aquí, que foron mantendo a relación, cousa que me parece tamén moi eloxeable e moi boa. É que este tipo de intercambios vai máis aló dunhas vacacións. Segundo apuntaba Ramos, Les Neven implica chegarse a outra cultura, a outros costumes ou a outro idioma, aínda que este último non é un problema, xa que abonda con ter ganas de desfrutar da experiencia, malia que o francés non sexa o noso forte. Moita xente ten a tara do que non falo francés, bueno, eu tampouco falaba cando fun e agora deféndome porque, bueno, tamén é parte do intercambio cultural, digamos, non? Aprender, pois, inda que seña o básico de todos os días, pois, as comidas, gracias, por favor, bos días, e cousas básicas. Se vas indo cada ano, ao final, pois, vas pillando, non? Vas aprendendo tamén, que para min aprender idiomas, bueno, que eu sou profesora de idiomas que che vou contar, pero para min é fundamental, é unha parte fundamental da cultura, igual que ir ali a aprender, inda que seña o básico, pero bueno,
vas pouquiño a pouco, eles cando veñen aquí igual, levar o noso palí e traer o deles, para mí é enriquecedor. Por supostísimo, estamos abertos a que todo o mundo que lle apetezca poida vir. Ademais de tratar de aprender algunha que outra verba en francés, viaxar a Lesneven trae consigo descubrir un lugar maravilloso, unhas paisaxes fantásticas e, por suposto, establecer relacións non só coas propias familias de acollida bretonas, senón tamén cos participantes no intercambio. A isto hai que sumar un intenso programa de actividades, no que, segundo explicou Ramos, xa hai algunhas citas marcadas, como a recepción do Goberno Municipal de Lesneven, varias excursións a diferentes puntos de interese, a asistencia a algunha festa gastronómica e incluso algún día libre para pasar coas familias de acollida. Con respecto á viaxe, realizarase en autocar con saída das Pontes o 27 de xullo e parada en Burdeos para pernoctar. O día 28 chegarás a Lesneven. E en canto ao regreso, será o día 4 de agosto, neste caso cun alto no camiño xa no País Vasco para dormir e chegada ás Pontes o día seguinte. O prezo por participante aínda está por marcar porque dependerá do número de asistentes e as prazas son limitadas. Iso sí, para ter máis información sobre a viaxe ou para formalizar a inscripción, abonda con contactar coa propia Irmandade mediante o enderezo electrónico info@asponteslesneve@gmail.com. Volve a música, un novo concerto ás Pontes este venres. Pasamos dos locais de Super F agora a un dúo madrileño, a Merino. Por segundo venres consecutivo, o Auditorio Municipal Alobi vai abrir as súas portas á música nacional e que sai uns días podíamos desfrutar do regreso de Super F e a compañía Madame Bert. Para mañá teremos sobre o escenario pontés o dúo Merino. A formación madrileña chega ás Pontes da man del Bosque, o seu terceiro disco de estudo, e que a formación integrada por Sandra Merino e Alex Gallego vai presentar en formato acústico. Este último traballo está integrado por 10 temas que serven como percorrido pola experiencia vital dunha nena e conta como base con moitas das anécdotas e vivencias da propia Sandra dende a súa infancia ata a súa madurez. A perda dun ser querido, as aventuras que temos ao longo da vida, a importancia de quererse a un mesmo ou contar con xente que nos quere e que forma esa fraga que nos protexe son algunhas das temáticas destas 10 cancións que Merino vai presentar nas Pontes, pero sen esquecer éxitos dos seus traballos previos, Piel, Equilibrio y Humo e Himnos de Guerra. Que entiendas que no siempre tiene que haber un culpable y que nunca te dejes para después. Deseo que vuelva la niña que salta a los charcos, que no tiene miedo a la lluvia y se moja los pies. Aquella que quiso subir a la copa del árbol para sentirse a salvo, pero nunca hubo rama segura, ni bosque ni red. Pero nunca hubo rama segura, ni bosque ni red. Cuando el mundo se vuelva gigante y no sepas dónde quedarte, yo estaré ahí, yo estaré ahí. Si algún día no encuentras a nadie, alguien que venga a salvarte, yo estaré ahí, yo estaré ahí. Deseo que sanes aquello que no hablas con nadie. Deseo que cuentes conmigo, que ya me lo sé. Que no pasó nada por no superar el examen, por no contestar el mensaje, por no explicar el porqué. Merino subirás ao escenario da Alobi dende as 8:30 da tarde, pero aínda estamos a tempo de facernos cunha localidade na web aspontes.sacatoentrada.es ou na propia billeteira da Alobi media hora de antes do inicio do espectáculo. Más brillantes, pero luego te acercas y no sabes bien para qué. Pero luego te acercas y no sabes bien para qué. Repasamos hoxe o que deron de si unha vez cotexados e publicados eses datos do Campeonato Galego de Waterpolo que tiemos na piscina municipal de As Pontes. As Pontes volvíase converter no referente do waterpolo galego tras acoller a pasada fin de semana o Campeonato Autonómico Alevín Mixto desta disciplina e que organizaba a Federación Galega de Natación co respaldo do Concello. A proba na que se contou cos mellores 9 equipos de toda Galicia congregou na piscina municipal a preto de 140 deportistas e onde o triunfo final foi para o equipo do waterpolo Pontevedra Lérez. E que o clube pontevedrés non tivo rival en toda a competición e non cedeu ningún só punto nin na fase de grupos do sábado nin nas finais do domingo. De feito, domingo, co título autonómico en xogo, o conxunto pontevedrés non tivo piedade cos outros dous rivais que se xogaban o trofeo galego. Así, no seu encontro ante o Santiago masculino gañaban por 12-2 e ante o Mariñas lograban unha cómoda victoria por 13 tantos a 3.
A prata foi neste caso para o Santiago masculino e completaba o podium o Clube das Mariñas na terceira posición. Ademais destes 3 equipos finalistas, tamén por as Pontes pasaron esta fin de semana o Clube de Marina de Ferrol, o Santiago Waterpolo Feminino, o Náutico de Vigo, o Pontevedra Gafos, o Rías Altas e a Asociación Coruñesa de Waterpolo. Isto foi todo por hoxe, foi todo por este xoves. Mañá venres, mañá volvemos, pecharemos semana e pecharemos mes, porque cando volvamos o luns xa será no mes de marzo. Grazas, unha xornada máis, deica mañá, boa noite e bo descanso.